a primeira vista é unha historia, é unha intriga. Todos coñecemos os feitos, non? Todos sabemos como aconteceu o roubo, como acabou, ou está acontecendo, como está, o desenlace está pasando agora mesmo. Pero, por riba deso, eu creo que é unha historia de personaxes, non? De persoas, os seus defectos, as súas virtudes, como estas dúas cousas, non? Loitan entre sí. Eso é o que vemos. Non é tanto como se roubou o códice, senón por que se roubou, non? As motivacións dos diferentes personaxes para nesta historia. A secuencia da segunda parte do interrogatorio de Manolo, o último interrogatorio de Manolo, que precisamente entre inspector a él, é como unha parte de póker, é moi interesante porque é como moi mínimo, pero ao mesmo tempo moi tenso, polo que se están xogando uns e os outros. E sobre todo eso que conseguimos sacarlle en cada toma tiñan as interpretacións, tiñan detalles que era difícil sacrificar uns e os outros, ¿no? Pero creo que quedou algo moi humano, ¿no? E moi interesante.